3 de la mañana del mediodía ya e recibimos nos nosos estudios o presidente do Club Balonmán Riba do Sar, que é unha entidade que se fundou aquí en Santiago de Compostela no ano 2012 e que dende suño conta cun novo presidente que é Ezequiel Álvarez. Moi bo día, Ezequiel, que tal? Agora sí. Moi bo día, Sara. Bueno, que tal, Ezequiel? Como vai? Moi ben, bueno, como dis, son presidente dende hai 2 meses. Antes pertencía á xunta directiva que renovouse hai 2 anos, non? Hai 2 anos e estes 2 meses, non? O que aconteceu é que o presidente que estaba non podía continuar, entón tivemos que facer outra vez eleccións e bueno, continuei eu e parte da xunta directiva que xa tiñamos. E ademais entrou nova xente, somos 12 agora na xunta directiva. E como recibiches esa responsabilidade de estar aos mandos do club? Bueno, pois un pouco como a recibimos todos que estamos na xunta directiva. Isto non é un club nese aspecto profesional. Todos os que estamos na xunta directiva somos nais, pais de xogadores ou de xogadores do club. Aquí en Santiago non hai moitísima tradición de balonmán, costa atopar xente que adicou a súa, non sei, a súa formación deportiva ao balonmán, e entón somos nós os que temos que asumir un pouco a responsabilidade, pero o ambiente do club é moi sano deportivamente hablando, e os xogadores e as familias implicadas en esos teñen un talante moi participativo, entón tiramos para diante porque gustanos que os nosos fillos fagan balonmán. Vemos que crecen como persoas e como xogadores e xogadoras. Entón, bueno, hai que asumir certa responsabilidade, verdade, por eso estou eu aquí e os outros 11 compañeiros, pero alá vamos, apoiámonos todos un pouco entre todos e sabemos que o facemos por unha boa causa. O Club Balonmán Riba do Sar é o único club en Santiago que compite nesta disciplina. Que compite incluso que forma. É o que che decía, hai pouca tradición de balonmán en Santiago. A nosa experiencia, porque o club xa ten bastantes anos, non? Ten 12 ou 13 anos, é que os nenos e nenas que proban o balonmán normalmente queren seguir. Pero chegan poucos, non? Esta é unha cidade que, bueno, moito máis vocacionada a outros deportes, fútbol, baloncesto moito, pero, bueno, nós queremos que a oferta de balonmán este presente bueno, vamos tendo xogadores e xogadoras casi en todas as categorías. E canto medrou o club dende a súa creación, dende 2012? Bueno, nun inicio empezou con poucas equipas, son as máis de base, dos benxamíns, alevíns e infantils. Aí empezou, despois foi medrando. Claro, é difícil captar novos xogadores en categoría cadete ou juvenil, non? Porque realmente se comenzas nese deporte vas xogar contra xente que leva pois dende os 6 anos xogando balonmán, e entón ás veces é difícil, non? Adaptarse aí, pero dende que se formou, pois xa levamos anos que casi temos en todas as categorías, dende benxamín, o sea, os 6 anos ata juvenil os 18, e con altos e baixos. A veces non conseguimos ter nunha categoría porque non chegamos a xogadores ou xogadoras suficientes, pero máis ou menos mantense. Neste momento, este ano, pois non podemos sacar a competición equipo juvenil e senior, que o ano pasado o senior o intentamos de tanto en tanto cando xuntamos xogadores para iso. O ano pasado tivemos, pero é difícil porque a esas idades pois a moitos comezan a traballar ou están estudiando, é difícil o compromiso como para ter un club en competición, non? Que existe pois un número de adestramentos e desplazarse pois casi todos os fins de semana. Pero este ano temos en competición dende cadete para baixo, pois ata benxamín, non? E estamos moi contentos porque estamos recuperando a liña feminina, non? Que tivemos tamén algúns anos, ás veces caíu. Este ano vamos a ir a competición con o infantil femenino e o cadete femenino. Antes deso, benxamín e alevín compiten mixto, non? Compiten nenos e nenas xuntos, porque realmente a diferencia non é grande. Pero a partir de infantil, cadete e juvenil son seniors, son por xénero, e estamos moi contentos porque o ano pasado comezamos co infantil femenino, as nenas creceron, pasan a cadete, pero continuamos metendo nenas en infantil femenino e estamos moi ilusionados con esa parte.
dende os 6 anos, rapaces e rapaces que chegan ata o barrio de Conxo, non? Porque entrenades no Quiroga Palacios. Sí, no pabellón Quiroga Palacios. E que estes días tedes unhas xornadas de portas abertas para quen queira achegarse a coñecer o club. Sí, todo este mes de setembro, facémolo sempre, en setembro e a final da temporada en maio facemos portas abertas. Todo o mes é gratuito para todo aquel neno ou nena que quere probar o balonmán, non? A xente só ten que ir á nosa páxina web, que encontras en calquera navegador, buscando por Ribadosar, e na páxina de inicio hai un formulario que chamamos de portas abertas, e cubrir os datos, a partir de aí contactamos, e, bueno, asegurar que os nenos e nenas teñan o seguro deportivo, que é o que pedimos para que veñan a adestrar, e en canto se fai eso, que é gratuito, pois xa poden ir aos horarios, que dependendo das categorías, pois meterse nos adestramentos. É moi recomendable, porque os rapaces gustalles moitos, e como é un deporte pouco coñecido aquí nesta cidade, eu recomendo sempre que se os pais, nais e os nenos teñen oportunidade que o proben. E fai falta algunha característica especial para xogar o balonmán? Para comezar, non recibimos nenos e nenas de todas as características, habilidades e demais, non? Pero é verdade que o balonmán vai desenvolver unhas capacidades moi interesantes, porque, bueno, dámonos conta, xógase coa man, pero córrese e deféndese tamén co corpo, entón a psicomotricidade e a participación é moi boa, e é un deporte de equipa. Entón, todos eses valores do deporte e ademais do deporte de equipo son moi bons, e despois o desenvolvemento propio do xogo de balonmán pois involucra toda unha serie de capacidades psicomotrices que se van desenvolvendo, non importa do nivel de partida que teñamos, e despois unhas habilidades tácticas porque xogas en equipo, non? O sea, é moi rico, moi enriquecedor. Ademais dese rendemento deportivo, falabas de a posta en valor de valores que intentades transmitir aos rapaces e rapazas que se achegan ata o club Balonmán Ribadosar. Como se transmite esa cultura de esforzo e de compañerismo aos máis novos? Pois os máis novos eu creo que acollen moi rapidamente. Agora, por exemplo, agora que mencionabas o das portas abertas, outro día comentábame unha nai que levou o seu neno e a súa nena a probar, e sorprendeuse do acollemento que lle deron os rapaces propios do equipo os seus fillos, non? Dice, iban sin coñecer a ninguén, pero foron super, non sei, que fixeron unhas boas vindas a estes rapaces, non? E os nenos enseguida entenden que xogan todos, non? E dende logo, dende o club transmítese eso, o sea, nós o que buscamos é que os nenos disfruten aprendendo balonmán, pois por eso somos un club de balonmán, non? Pero sobre todo disfrutar, só de disfrutar co balonmán van a aprender toda unha serie de valores, porque, como digo, xogas en equipo, as reglas do xogo, sobre todo nas categorías inferiores, están moi pensadas para que participen todos, non para que no equipo non prime un superxogador ou superxogadora, sino que teñan que participar todos, cambian as posicións, todos teñen que xogar de porteiros nas primeiras etapas formativas, de Benxamín a Levín, teñen que xogar todos, hai cambios continuos, non poden xogar os mesmos nenos todos os cuartos do partido, que xogase por cuartos, para que sexa o máis participativo, non? E así van crecendo e entendendo que non xogan de un por un, xogan en equipo, non? E bueno, un pouco con eso vaise inculcando eses valores de compañerismo e de todos a unha, non? O ano pasado foi moi bonito porque precisamente creo que os de categoría Levín, que é todavía deporte escolar, chegaron ás fases finais, non? É verdade que hai unha competición, hai unhas fases finais, non? Que o de menos realmente que engaña, non? Pero eles chegaron ás fases finais e faltaban 2 ou 3 compañeros porque non podían ir ese fin de semana. Bueno, imprimiron as caras dos seus compañeiros nun cartón que despois nas fotos que sacaban de equipo sacaban sempre a cara dos seus compañeiros como dicindo, non estábamos aquí porque estábamos todos, non? Neste día non estábamos todos, pero contamos con eles, non? Entón, eles mesmos, e iso sae deles mesmos, non? E das familias que están con eles. Entón, para nós eso que máis nos enorgullece, non? E traballamos un pouco para eso. Falabas de que aquí en Santiago sodes o único club de balonmán, o que quere dicir que tedes que sair fora a competir.
Sí, exactamente, ese é o hándicap, non? Non temos digamos, non hai posibilidade de facer unha liga local. É un hándicap, entón, claro, eso obriga a desplazamentos durante a temporada. Normalmente xogamos un partido na casa e o seguinte fin de semana vamos fora a xogar con outros equipos. Nós o que fixemos para solventar eso é facer dentro do club que chegamos a un acordo con unha empresa de autobuses para os transportes, pactamos un precio, entón incluímos eso un pouco nas cuotas, ¿no? Para que nas cuotas e nos presupostos nos orzamentos que nos facemos, ¿no? Para que eso xa está incluído e non supoña un gasto adicional e ademais todas as familias podan levar o seu neno ou nena. Non é necesario que a familia consiga acompañar o rapaz ou a rapaza, vai ir nun autobús co seu adestrador, cos delegados de equipo e cos seus compañeiros, ¿no? Entón poden desplazarse. Digo que é un hándicap porque teñen que sair, pero despois tamén é unha oportunidade, porque realmente os rapaces gustalles ir a competir co equipo de Carballo, co de Santa Comba, co de A Coruña, Lugo, Vigo, Pontevedra, que aí hai moitos. Cada ano están vendo un pouco. Nos, como estamos en Santiago, a veces nos colocan tradicionalmente na parte norte de Galicia, pero, por exemplo, o ano pasado fomos o Grupo Sur, non? E os rapaces estaban encantados de xogar con rapaces novos, non? Que non coñecían, con equipos de ali do sur, de Vigo, de Sanxenxo, claro, e demais, non? Entón, digo que é un pouco un problema na logística e no custo desa logística, pero tamén é unha oportunidade. Claro, son viaxes que suman a toda esa experiencia que se vive co club. Claro, por eso tamén potenciamos moito que houvese autobús, non? Porque non é o mesmo ir coa tua familia para ir a xogar o partido que xuntarte xa unha hora antes cos teus compañeiros, ir no autobús compartindo un pouco todo, ir a xogar e despois gañas ou perdas, volves cos mesmos compañeiros, normalmente cantando, de balonmán a volta falan pouco. Cales son as vosas necesidades como club? Pois nos o fundamental o que pedimos as autoridades é un pouco axuda económica para un pouco solventar todos estes problemas, que estes viaxes que encarecen un pouco, pero sobre todo que manteñan as instalacións, ¿no? Que manteñan as instalacións, os pabellóns. Este ano aí no Quiroga Palacio estiveron intervindo, como supoño que todo o mundo sabe, pero quero decir que eso se manteña, ¿no? O que necesitamos nós e o resto dos clubes de deportivos é horas de pabellón, non? Entón, así podemos ter máis nenos, máis nenas, os nenos e nenas enganchanse un pouco ao deporte e un pouco o objetivo que temos, non? E despois nos buscamos tamén patrocinios, neste caso, xa digo, un pouco para paliar un pouco os gastos de desplazamento, os adestradores, que obviamente os temos contratados e pagamos as súas horas de adestramento, e son un pouco as necesidades que temos, non? Despois hai outros pormenores pequenos de atendemento dentro dos pabellóns, pois agora vanse facer unos armarios ali un pouco para guardar o material, para que este ben ordenado e conservado, pero é un pouco o que queremos. Horas nese pabellón de Quiroga Palacios para os adestramentos, respaldo de empresas pois para poder afrontar o día a día do club. Cales son os teus soños nesta presidencia que collías fai 2 meses? Que retos ou que obxectivos te plantexas? Mira, había dúas cousas, non? Unha primeira era isto, que este ano, como te dicen, danos pena, pero non podemos ter un equipo juvenil competindo, e o senior que recomenzamos o ano pasado tamén o perdimos na competición, non? Vamos facer un grupo de adestramento un pouco para manter algúns xogadores que si queren continuar e a ver se o ano próximo conseguimos recuperar estas dúas categorías, ¿no? Juvenil e senior. E outro gran reto é afianzar a liña femenina, non? É dicir, eso mesmo na liña femenina. Xa temos infantil e cadete, pero queremos que continúen, que evolúan para juvenil e se callar chegar tamén a manter un club senior femenino, non? E do resto seguir crecendo en nenos e nenas que queran xogar o balonmán e
reunir en torno ao club, porque visto que somos o único en Santiago, reunir toda a xente que lle interese o balonmán ao redor do club. ¿no? Envolver un pouco dentro de que sexan socios, de que participen, de que contribuan de alguna manera ou que se sintan cerca, que queiran ir aos partidos destes rapaces ou das categorías superiores, non? Un pouco eso, facer un pouco de familia balonmán, non? Hai xente, pero hai reunila un pouco máis. Sí, un pouco son os retos. Cantas persoas conforman esa directiva? Neste momento somos unha docena, socios andamos á volta dos 100 socios, xogadores o ano pasado tivemos pois 120 fichas, este ano aínda se están inscribindo, non sei se chegaremos a tanto, pero a ver se chegamos aos 100. E como chegas ti ao balonmán? Porque és profesor da Facultade de Farmacia. Sí, eu chego ao balonmán polos meus fillos. Ajá. Os meus fillos comenzaron cando eran benxamíns, podo dicir que completaron todo o proceso porque fixeron dende entón hasta o senior. O ano pasado estaban no senior. A eles gustoulles o deporte e eu a forza de verles xogar e tal enamoreime cada vez máis do deporte e arrepentíme moito de non facelo na miña xuventude. Bueno, pois para conseguir ese soño que nos contabas de Ezequiel, é moi importante que toda a xente que queira achegarse estes días ás xornadas de portas abertas que estades a ter no club, que se achega ata o pabillón de Quiroga Palacios, en que horarios? Pois o poden ver na nosa página web, pero temos todas as tardes, dende as 6:30 ás 9:30, prácticamente todas as tardes. O que acontece é que nese horario hai distintas categorías. Eso podese ver na web nosa. Na nosa web que prenchan o formulario de portas abertas, xa nos pomos en contacto con eles, os horarios das distintas categorías e os nenos que corresponden a cada categoría ou as idades que corresponden a categoría están na web tamén. E que lle dirías a toda esa xente que para animalos a probar este deporte, o balonmán? Pois precisamente o que nos di a historia, é dicir, os nenos e as nenas que proban o balonmán gústalles e queren seguir. Despois, se siguen ou non, ás veces depende dos horarios, da compatibilización, da conciliación familiar que todos coñecemos, que ás veces non é fácil, non? Pero van ser ben recibidos, realmente son xornadas de portas abertas, é dicir, realmente que todo o clube está envolvido en ser aberto neses días, e entón que veñan probar, porque vailles gustar. Que vayan probar. Dicimos esos teléfonos de contacto para que poidan contactar co club? Ou está na página web? Está na página web, pero só temos o noso, o meu, vaya, o 654 83 8729, é o meu teléfono persoal, e, bueno, poden chamar e preguntar. Pois moitísimas grazas, Ezequiel, por achegarnos ata o balonmán, ata o voso clube. Dende aquí animamos, dende Radio Líder Santiago, pois a todas as persoas que queiran achegarse a coñecer un pouquiño máis sobre o balonmán e a probar. Sí, moitas gracias, Sara. Serán ben recibidos.